aquí, gracias aos meus compañeiros por acompañarme en un día tan especial que, bueno, como xa decía no pleno, é un día que queda ensombrecido pola magnitude da catástrofe que estamos vivindo, tanto nós como dos concellos que están afectados por estas escorrentías. Inda así é un momento de celebración, de coller o bastón de mando con orgullo, con lealdade e con toda a entrega que require este posto, no? Este novo posto de responsabilidade e bueno, pouco máis, a ver que nos ten que decir Besteiro, moitas gracias. A verdade é que cando tiñamos pensado a acudir a esta toma de posesión non tiñamos na cabeza que iba a pasar o que pasou esta semana, non? Unha situación de emerxencia, de catástrofe que estuveron vivindo varios concellos en Ourense, non? Ahora mesmo antes de Bouza, de Viana do Bolo, pero máis concellos tamén, o propio concello de Villamartín. Bueno, a verdade é que a reflexión que nos leva a facer todo isto é o grau pasado que vivimos en Ourense, recurrente ademais, cos incendios, de como facíamos a percepción de que incendios máis abandono acababa en catástrofes diferentes, a asunción de que efectivamente estamos vivindo un cambio climático e unha situación que o cambia todo, pero que temos que mirar claramente hacia o medio rural, ¿no? De que a situación se reproduce e amenaza que se siga reproducindo con maior virulencia, con inundacións máis fortes, con períodos de seca máis graves, e iso que nos ten que facer reflexionar, mirar a noso medio ambiente e ao noso medio rural. Xe un día de celebración